O Club de Remo Cabo da Cruz afronta un mes decisivo da campaña con ganas. 3 embarcacións compiten na Liga A, na B e na F, cada unha cos seus obxectivos. Avanza a Liga Galega de Trañeiras con boa mar para o Club de Remo Cabo da Cruz. Os crucenses están a competir nas 3 categorías que ten este campeonato autonómico e o fai con diferentes metas. Na Liga A embarcación vermella está a ser a dominadora ao encadear 7 triunfos seguidos e un segundo posto na xornada inaugural, polo que está a firmar unha gran campaña que o deixa líder na clasificación a falta de menos da metade da competición por disputarse. Es no chan, moderación, pouco a pouco, formar, pero pensamos que vai a ser un ano positivo. Sobre todo o que queremos nós é asentarnos ben desde a base e formar un equipo que teña unha continuidade, unha larga distancia, non facer un equipo dunha tempada. Queremos un equipo consolidado para moitos anos, como se fixo no seu momento Cabo, que foi unha xeneración que acabou, rematou, casi todos, non todos, para algúns ainda siguen remando, siguen estando con nós e outros por fora, pero a maioría desa xente, desa xeneración que marcou un hito en Cabo, pois agora mesmo está desvinculada, entonces queremos ir pouco a pouco. Non sei se será o ano de volver a subir, ou a mellor ascender, se logramos o liderazgo e a vitoria na Liga Galega A, pois ao mellor intentar dar un paso máis e volver a ascender na ACT, non? Pero sempre cos pés no chan. Polo momento os crucenses encabezan a táboa da Liga e avantaxan en 11 puntos aos segundos a Bertonameu, despois do dobre triunfo obtido esta fin de semana. Tamén están presentes na Liga B, que leva 5 xornadas de competición e afrontan as 4 restantes. Os vermellos son cuartos na clasificación e na última regata remataron quintos. Que a Liga B se asente un pouquiño, os rapaciños, son todos juveniles, prácticamente, a base do equipo un 80% ou 85% é rapaces de 18, 19 anos, que é ilusionante. Sabíamos que o ano pasado pois, foi un ano un pouco difícil, pouco duro, sabíamos que este ano íbamos a dar un punto máis pola xuventude que temos no equipo, a base que estamos formando, creando, e o equipo femenino, sobre todo un pouco todo, non? O equipo femenino que tamén estamos con eso, intentando facer equipo desde abaixo para arriba, porque é a filosofía que sempre destacou en Cabo, non? Que tuvamos desde os inicios. E seguimos con esa continuidade. A Liga F competiu por última vez o 25 de xullo, onde as crucenses finalizaron quintas. Mesma posición que tenen na xeral, no seu caso, a meta é asentar o proxecto e seguir formando as remeiras. É formación. Cóstanos moito, non sei aos demais clubs, a nós cóstanos moito porque formamos, temos un montón de categoría base, cadetes, juvenís, infantiles, pero chegan a primer ano ou juvenil de segundo ano e se nos desvinculan moita xente, entonces costa moito arraigar, non costa moito que permanezcan os estudios, evidentemente, non é un deporte de moito sacrificio, é un deporte que non ten ningún tipo de remuneración económica, entonces ao final a xente pois marcha, eu tamén non entendo, non? Tuvera a miña filla, pois primeiro son os estudios e a formación académica e despois é isto, non? Pero bueno, outras sí que quedan, que se van mantendo, entonces costanos máis arraigar a esa xente. Tuvemos, o ano pasado, por exemplo, tiñamos 5 xuvenis de segundo ano, estábamos moi contentos, con bons resultados, e pensamos que iban a quedar, e as 5 se nos marcharon. Este ano teñen outras 5 xuvenís, pero de primeiro ano, polo que afirma que lles custa formar unha base sólida para manter o proxecto a futuro, polo que o obxectivo é poder manter o equipo para vindeiras campañas.